Hoxe vamos facer aquí a presentación deste libriño que temos aquí, que se titula Poemas no Fallado. É unha das dúas presentacións que facemos a través de editora no Festigal. A mañá presentaremos o 101 Falares con Xeito e hoxe tócanos o Poemas no Fallado, poesía lusófona, antoloxía de poesía lusófona para crianzas. Este libro, para nós, é moi especial porque é o primeiro libro que fomos á procura del. Isto significa que non é un original que nos chegase e que nos tivésemos que editar, senón que pensamos no consello editorial, alguén soltou idea, alguén se soltou un xepa, se non lembro, se soltou, que sería bom facer unha antoloxía de poesía lusófona para os máis creativos da casa. Entón fomos a polo libro. Por iso pensamos que é moi especial para a editora, porque é o primeiro libro que xurde así. Vamos falar do libro Xosé Antón e Xema, que foron as dúas persoas que estiveron traballando, que fixeron a compilación da poesía. E nada, eu de parte da editora comentarvos que para nós é moi importante este libro porque é un primeiro achegamento para os máis cativos da casa á literatura lusófona, ademais a través da poesía, aquí deste poemas galegos, poemas brasileiros, poemas africanos, poemas do Timor, todos en pé de igualdade, todos perfectamente clasificados. É un libro para partillar entre os máis maiores e os máis cativos. É un libro, non é un libro de deseños, de que ten unha animación aquí, que se pasades as páxinas o baúl vai al libro, mas non é un libro para crianzas entendido con moitos deseños, que resulta atractivo para os nenos e para as nenas polo seu aspecto físico, senón que é un libro para ler, para que eles aprendan a disfrutar da poesía, para ler consultamente, os que xa saiban ler, os que non saiban ler para lerlles en diferentes momentos do día. Entón, dividimos o libro nunha prateleira de baixo, máis accesible para os máis pequenos, e unha prateleira de cima para lectores máis graúdos xa. En cada prateleira hai caixas diferentes organizadas por temas ou por criterios máis literarios, non presentados como literarios, pero sí, por exemplo, a caixa dos ritmos, ou a caixa do sono, a caixa dos xogos. Ao lado de cada poema un baúl, 2 ou 3 segundo a dificultade do poema que nos consideramos para máis pequenos ou xa maiores. Ao final do libro están as biografías, pequenas biografías de cada un dos autores. Entón, agora podemos lervos uns cantos poemas e pensábamos que vamos lelos e dicir de onde son e para que nos digades vos a nos algo, a ver se atinades de que país. Moi fácil. Riscus beliscus, anacos de pan, parte os Pedro e dallos a Xan. Xan non nos quixo, e dallos o can non nos quixo e dallos o gato non nos quixo e deullos o rato non nos quixo, meteunos no burato. De onde queredes que? Galiza. Moi ben. Punto. Pa público. Vamos facer un chiquito. Este é dos que teñen un baúl. Sí. Bon, a biografía deste chamámoslle popular, o pobo. E as datas do pobo é desde sempre, desde tempo inmemorial. O pobo é, que dicer do pobo? O pobo é tudo, o pobo somos todas, nós e os nosos devanceiros. E o pobo é soberano, ainda que non sempre lle teñamos que dar a razón. Mas a literatura oral e popular, ao mesmo tempo que a non tan popular, foi a que forneceu durante séculos as fontes da poesía. O pobo é un escritor fabuloso, é un grande narrador, un delicioso poeta, que logo ouvimos separarnos a un bello paisano e lle preguntamos sobre o tempo. Ben, vamos a ser un pouco máis difíciles, De feito, este ten 2 baús, vale? Titúlase Cemiterio. Son 4 epitafios, sí? Aquí xa un león chamado Augusto, de un urro tan forte que morreu de susto.
2. Aquí xa unha pulga chamada Cida. Desgostosa da vida tomou insecticida, era unha pulga suicida. Aquí xa un morcego que morreu de amor por outro morcego. Desamor a renego, amor cego do morcego. E o último epitafio, neste túmulo vacío, xa tu bicho sen nome, bicho máis impropio, tiña tanta fome que se comeu a si propio. Portugal. Segunda oportunidade. Brasil. Pasamos Pilla dos baús. outro máis de 2 baús, da Caixa do Sol. De Maneiro. Se dormir é bon, é mellor soñar. Soñar de camiños de camiñar por cima da terra, por cima do mar, para alén da vida, do ceo e do ar, camiñando sempre sen nunca chegar a esa luz amarga do despertar. Agora. Ernesto Guerra da Cal. Moi. Teñamos que pôr un da casa, non?